Hoxe, na reunión xestora, acordamos ratificar as datas que manexáramos inicialmente para o proceso congresual, que serán o sábado día 14, celebraremos o noso Comité Nacional, que o que aprobará as datas que lle propoñemos, o calendario que lle propoñemos para a realización do proceso congresual. Ese calendario que propoñemos será a partir do día 19 ata o día 29, realización de asambleas deste mes, fin de presentación de actas o día 31, aquí no partido, no Pino, e realización do Congreso Nacional o día 25 de abril, tal como tiñamos plantexado inicialmente. A Comisión Xestora fixo tamén un análise do resultado das eleccións e do resultado do escrutinio o día de onte do voto cera, que ven a confirmar, en primeiro lugar, que o Partido Socialista mantén intacta o seu peso no Parlamento de Galicia con respecto aos últimos 4 anos, un grupo parlamentario de 25 diputados, o que pon de manifesto que efectivamente se produce un cambio de goberno, se produce unha victoria do Partido Popular, pero é unha victoria exigua, con unha maioría xusta, que debe de levar o Partido Popular a ter en conta que se debe de gobernar pensando e tendo en conta e escoitando a outra mitade de Galicia que non lles votou e que estará representada no Parlamento do noso país. O voto de onte ven tamén a demostrar que con trabas ou sin trabas, con máis dificultades ou menos dificultades que se lle poñan os galegos que votan no exterior, este voto é maioritariamente do Partido Socialista. O Partido Popular só lle faltou nestas eleccións pedir que os emigrantes galegos, galegos que están fora de Galicia, foran a votar a patacoxa. Non se lle ocurriu ningún tipo de limitación máis para tratar de impedir de que se pudiera votar. Pois non o conseguiu. Non conseguiu impedir que os galegos exerceran o seu voto con carné, con pasaporte, co que fora necesario, para que a súa capacidade de decisión estuvera presente na composición do Parlamento de Galicia, tal como está recollido na nosa legislación. Así que, aínda patacoxa, os galegos decidiron na emigración que apoiaban o Partido Socialista. Observamos con sorpresa a ansiedade que está amosando o Partido Popular por chegar a sentarse nas cadeiras do goberno. Lles pedimos un poquinho de calma, un poquinho de tranquilidade. Lles falta un mes, pois eu creo que por un mes ben poden esperar un pouco tranquilos, porque, tal como se decía onte, aínda non recolleron as súas actas de diputados. Polo tanto, hai un procedimento que este goberno vai a levar escrupulosamente, non como fixeron eles, por certo, hai 4 anos, pero que este goberno vai a levar escrupulosamente durante este período en funcións no que está desenvolvendo o seu traballo. Tamén é certo que todo aquilo que teña que facer regulamentariamente o goberno para non deixar o país sin administración o fará lóxicamente. E o Partido Socialista e a xestora do Partido Socialista falou tamén sobre o plantexamento que debe ter o noso Congreso e o plantexamento que debe ter o noso partido de cara aos próximos anos, o traballo dos próximos anos. En primeiro lugar, o Partido Socialista defenderá con intensidade a xestión feita no Goberno de Galicia. Estamos seguros de que cometemos erros porque a decisión dos cidadáns está aí, e aínda que por unha diferencia de 2 puntos e pico, de 3 puntos, que variou nestas eleccións, cambiou o goberno, pero é certo que os cidadáns decidiron que había outro goberno distinto do goberno de progreso que tiñamos durante estes 4 anos. Non obstante, somos conscientes de que o traballo feito polo goberno de Galicia e polo Partido Socialista é un traballo que está valorado polos cidadáns, de feito está recoñecido mantendo intactas as nosas posicións políticas no Parlamento de Galicia. Polo tanto, imos a defender con intensidade, con forza, con pasión, se queren vostedes, o traballo feito durante estes 4 anos. Esa gran aportación, ese gran traballo, esa
gran dedicación que o Goberno ya dedicou, por exemplo, aos grandes servicios públicos do noso país. A sanidade, a educación, a protección das persoas maiores. Incrementos de casi o 50% en sanidade, de casi por riba do 30% en educación durante este período, creo que son o mellor retrato, a mellor fotografía de cales eran os compromisos deste goberno. Imos a defender, lóxicamente, as nosas políticas tamén de protección, non só das persoas, a través dos grandes servicios públicos, sino de protección do territorio, a través de medidas como a protección do litoral, de medidas como preservar os nosos ríos dos encoros que tiña diseñados o Partido Popular, de preservar as nosas rías a través do saneamento integral que se está facendo das mesmas, de ordenar o noso territorio a través das directrices. Protección das persoas, protección do territorio, trazaremos unha línea, trazaremos unha raya no chan e non lle permitiremos ao Partido Popular que retroceda nin un só metro do que temos avanzado durante este período. Nos creemos que hai unha parte dos cidadáns que ten exteriorizado un desacordo cos pactos, co acordo de goberno en Galicia, co pacto de goberno en Galicia. Pero non co contido do pacto, sino ca exteriorización que o pacto amosou en algunhas ocasións, ca visualización do propio pacto. Por lo tanto, non está en cuestión os gobernos de coalición, non o reflexan ninguna das enquisas, non o reflexan ningún dos estudios que se fai preguntando aos galegos, non está en cuestión en absoluto os pactos de coalición, seguramente a visualización ou a exteriorización de esos pactos, en algún momento, alguna parte da poboación non lle gustou. E cando digo isto, non fago responsable a ninguna das partes sobre esa exteriorización ou visualización. Simplemente constatamos que hai unha parte do electorado, unha pequena parte, que pode ser ese 2 ou 3% do que estamos a falar, que non asumiu, non lle gustou esa exteriorización que se tiña feito dos pactos. Os pactos e os acordos municipais serán mantidos e respetados polo Partido Socialista. Só a dirección do Partido Socialista, a través dos seus órganos, é a que ten a capacidade e a legitimidade para asinar os acordos e, polo tanto, para evaluar os mesmos. E esos pactos que están funcionando nos concellos moi positivamente para esas cidades, moi positivamente para os cidadáns que viven nesas cidades, son pactos a preservar e a defender. Sin algunos delos, sin algún deles, hai alguna cuestión tamén en canto a exteriorización, en canto a visualización do pacto que se debe de corregir, o farán adecuadamente os que lles corresponde xestionar ese pacto en cada sitio. Mayoritariamente, moi mayoritariamente, esos pactos funcionan correctamente, esos pactos están dando resultados moi positivos e esos concellos están levando adiante iniciativas para os cidadáns moi positivas para o desenvolvemento da súa vida. Estamos diante dun panorama político no que o Partido Socialista fixa as súas posicións. As súas posicións son de defensa do traballo feito durante estes 4 anos, de propoñer unha dirección para o partido que afronte con seguridade e con solvencia estes 4 anos e de propoñer aos galegos un proxecto maioritario para o goberno deste país dentro de 4 anos. Creo que o mapa electoral de Galicia indica nos últimos anos que o Partido Popular, a dereita e a esquerda están situadas en un mapa prácticamente fragmentado a mitade de o apoio electoral. Por lo tanto, o Partido Popular, eu creo que ten, o que lle trasladaron os cidadáns foi unha confianza por 4 anos, non máis. E eu creo que o Partido Socialista vai a facer unha oposición que vai a demostrar que o compromiso con Galicia e cos galegos durante o tempo no que estivemos gobernando e o tempo no que estaremos na oposición está sustentado fundamentalmente no Partido Socialista e nas nosas posicións. Hai unha parte da cidadanía que non recibiu, que non incorporou, que non asumiu a xestión do goberno de coalición, pero nesa constatación non culpabilizamos a ninguén, simplemente é iso o que os cidadáns perciben. E que máis que no fondo da xestión, ese rechazo estaba na visualización de
una compartimentación excesiva nas áreas de goberno. Bueno, eso seguramente é algo para analizar e estudiar e que debe levar, lóxicamente, a reflexións no futuro. Pero as declaracións e as posicións do Partido Socialista son as que traslada a súa dirección e non ninguna outra.